Muy buenos días, saludos hoy desde Lugo, desde este edificio Impulso Verde que acoge hoy este foro con el que la Voz de Galicia y el Concello de Lugo quiere sumarse a la conmemoración del 25N, el Día Internacional para la Eliminación de la Violencia contra las Mujeres. En lo que va a ser sin duda una mañana en la que vamos a mostrarles una declaración de intenciones en favor de la prevención, de la detección y de la erradicación de todo tipo de violencia contra las mujeres. En lo que va de año, 38 mujeres han sido víctimas mortales de la violencia de género. Datos que alarman los del Ministerio del Interior, que ha publicado también recientemente. El año pasado crecieron aquí en Galicia un 25% los delitos contra la violencia sexual. Vamos a comentarles muchos aspectos en relación al 25N. Vamos a, como les digo, a mostrar ese compromiso en favor de la vida de todas las mujeres, en favor de una sociedad más igualitaria, con una mesa que espero sea del interés de todos ustedes, que va a estar compuesta por 4 voces más que autorizadas para hablarles de este asunto y con algunas que se van a ir sumando durante los próximos minutos a esta jornada en la que, como les decimos, ponemos el foco en una jornada, en un día, en un 25N que nos parece necesita la atención de todas y todos. Y les voy a presentar a quien hoy nos acompaña en esta primera mesa. Sandra Piñeiro es la presidenta de la Audiencia Provincial de Lugo. Buenos días, bienvenida. Buen día, María. Comentar que el día ya que juró su cargo se marcó varias líneas de actuación para el mandato y una de ellas era la lucha precisamente contra la violencia de género, así que por ese y otros muchos motivos, gracias por estar hoy aquí con nosotros. Ángeles Novo es la concelleira de Muller y de Igualdade de Lugo. Gracias, buenos días. Buenos días. Mucho que decir también por las áreas y por las responsabilidades que ostenta, así que bueno, deseando estamos también escucharla en relación a los asuntos que hoy nos traen aquí. Begoña Rodríguez es abogada de la Casa da Muller de Lugo. Buenos días. Buenos días. Y gracias también por acompañar la Casa da Muller, ¿no? La Casa da Muller, sí. Una institución que tiene un papel fundamental de las herramientas, además, que ponen a disposición de todas las mujeres y de otras muchas cosas. Va a hablarnos Begoña en los próximos minutos. Y Alejandra Álvarez, de Policía Integrada de la Unidad de Protección y Atención a la Víctima. Bienvenida, buenos días. Buenos días. Y gracias también por acompañarnos. Una experiencia sin duda interesante también la que va a aportar Alejandra en esta mesa, en esta tertulia que, como comentábamos, bueno, pues queremos que tenga ese objetivo de encontrar respuestas, ¿no?, a muchas preguntas que en muchas ocasiones no encontramos. Si nos paramos en la situación actual, yo daba algunas cifras ahora y sobre todo ese número, ¿no? Ese número de mujeres, de víctimas. Detrás de esas cifras siempre hay mujeres, familias, proyectos, ilusiones. Siempre lo decimos desgraciadamente, ¿no?, que hay más motivos que nunca, también este año, para seguir conmemorando una jornada como esta. ¿Qué representa para vosotros, si hablamos de la situación, una jornada como la de hoy, el 25N? Pois, se queredes empezo eu creo que é unha data moi necesaria porque aínda que evolucionamos e acadáronse moitos logros, queda moito por facer. A violencia de xénero na manifestación máis grave é o homicidio, o feminicidio, pero obviamente existen moitas outras manifestacións preocupantes. Como xuristas sempre dicimos que a violencia de xénero é unha violación de dereitos fundamentais, unha forma de discriminación, en definitiva, pero eu creo que tamén é un compromiso ético que nos debe levar a loitar para acadar unha sociedade máis igualitaria, na que todos os seres humanos, sexan homes, sexan mulleres, sexan libres, sexan iguais e teñan oportunidades reais iguais, vale? Eu creo que poden complementar as miñas compañeiras esta visión dende a xustiza. Sempre a vemos nese sentido, violación de dereitos fundamentais, pero eu creo que trascende moito máis e ten moitas máis implicacións. Totalmente de acordo con Sandra. O que sí gustaríame xa por un matiz neste sentido, non? Xa temos que cambiar ese dato do que falaba a nosa compañeira, porque xa son 39 víctimas. Este sábado temos que engadir unha víctima máis. O suceso do falecemento, do asasinato, perdón, corríxame, cometido na localidade de Málaga, non? Por unha muller de 60 anos, non tiña denuncia previa, non constaba no sistema Bioxen, pero resultou asasinada. Entón, é o día a día, é dicir, estamos a sumar
é unha cifra alarmante. Dende que se ten datas, eu estiven consultando o Observatorio Estatal de Violencia de Xénero, dende 2003 ata o día de hoxe, contamos con 1.334 víctimas de violencia de xénero. É unha cifra que pon os pelos de punta. Non, son cifras que poden estar, non, agora mesmo, tamén dun día para outro. E dicías ti ahora, facías ese, autocorrixías ti agora mesmo con esa linguaxe que utilizamos moitas veces, realmente non? son asasinadas. É que así é a palabra, asasinadas. Tanto as víctimas mulleres como os seus fillos, as súas fillas, que non podemos olvidar. Violencia vicaria. Estamos a falar de 65 dende que temos este tipo de datos, que é dende o 2013, é dicir, ni sequera dende o 2003. 65 fillos, fillas de mulleres víctimas son moitos. Unha cifra inasumible, penso. Inasumible. Se me permitides, fago un inciso, porque este fin de semana enviaronme unha portada dunha revista do ano 1993. O titular era «Los maridos españoles matan máis que ETA». É así, sí. Ano 93. No ano 93. Xa dentro do ano 93, claro. Terrible. Pareceme moi importante o matiz que fixo Begoña, que non son mortas, son asasinadas. E iso é importante recalcalo. E realmente, bueno, pois é algo que nos atañe a todos, non só a nivel institucional, sino como sociedade. É algo transversal a toda a sociedade, é importante incluir, pois, desde o texido asociativo, que desde aquí tamén quero dar as gracias o traballo que fan todas as asociacións, as organizacións durante todo o ano, a centros educativos, a institucións, porque é algo que temos que traballar e loitar contra esta lacra desde entre todos, senón non facemos nada. Logo tamén gustaríame destacar, porque chamoume poderosamente a atención, era un dato que eu non manexaba, e grazas por poñernos a traballar, polo menos a min, na recopilación de datos, non? Con relación ás mulleres que interpoñen unha denuncia por violencia de xénero, agradecer moitísimo as forzas e corpos de seguridade, porque as denuncias que están presentadas, polo menos na provincia de Lugo, son todas a través dun atestado policial. Denuncias das vítimas, pero cun atestado policial, non moi poucas, ás veces nas que a propia familia ou amizades son as que interpoñen esa denuncia en lugar das vítimas, non? Pero chamoume moito a atención porque no Partido Judicial de Lugo destacan dous partidos judiciais, Becerreá e Fonsagrada, onde únicamente neste ano 2025 hai en Becerreá 2 denuncias con atestado policial por violencia de xénero, en Fonsagrada 1. Frente ao resto de partidos judiciais, en Lugo 217, Viveiro 61, Monforte 59, Mondoñedo, Villalba, Sarria, máis ou menos equiparables en población 26, 24 21, Chantada 18. Está claro que na zona rural temos un problema moi grande, non estamos chegando. Penso, dende o meu punto de vista, como se está chegando en outras cidades con mellor hai máis recursos. E algo interesante desos datos é que precisamente tanto Becerrea como Fonsagrada son os partidos xudiciais da provincia de Lugo que non contan con un centro de información á muller, que tamén é un dato que hai que ter en conta. De 84 CIMs que hai en Galicia, solo 11 se atopan na provincia de Lugo. Logo iso frente a 27, 29, 17 que hai en Pontevedra, Coruña e Ourense. Somos a provincia a gran olvidada. Sí, quizá no medio rural haxa unha concienciación social menor. Eu penso que, bueno, a violencia de xénero é un problema estrutural global que afecta actualmente, está en auge polas vítimas que a sufriron, as que a sufren. Penso que a conciencia social, tamén o debate público e a conmemoración como días como de que se fai mañá, pois sí que axuda un pouco a vítima igual que está sufrindo eso, para animala no proceso de denuncia ou que non se sinta sola. Bueno, o acompañamento, non? Apuntaba a concelleira, se xa a calquera muller lle pode custar, non? Sí. Se non ten esas ferramentas, esos recursos, está nun entorno no que aínda se invisibiliza máis, non? É máis complicado. Aínda, bueno, pois non lle estamos a poñer tampouco a elas nada fácil. É que a nosa obriga a xerar un espazo seguro
espazo de seguridade para que as mulleres sepan que non están solas, que hai unha rede que as apoia e que non sintan tanto medo neste proceso, porque ao final é inevitable que sintan medo. E a nosa obriga como institución pública é generar unha rede de seguridade, de acompañamento. Xa que estamos con iso, contádenos cal é a rede coa que contan as mulleres aquí en Lugo, xa que estamos falando precisamente das ferramentas que existen. A ver, recursos, como recursos a favor das mulleres vítimas hai moitos. Falamos de recursos de información, o 016, o número o que poden chamar todas as vítimas. Contamos cun teléfono 1900 na Comunidade Autónoma de Galicia. Que pasa? O 016 é máis fácil de memorizar, está como máis extendido por todas as mulleres e por toda a sociedade en xeral, entón ese teléfono directamente deriva onde a muller chame a esa localidade para que ela saiba cales son os recursos que ten a súa disposición, non? Eso por un lado. O teléfono da Policía Nacional, o 092, conta con un equipo especializado, o equipo de muller menor e a da Garda Civil, o 062, a UFAN e o equipo da Policía Nacional, vale? Logo hai un servizo de asesoramento online tamén, eso de cara á información, a red de información dos Centros de Información á Muller, na Casa do Lugo a Casa da Muller. Dentro da Casa da Muller, a parte da asesora xurídica do equipo de psicoloxía, temos un programa financiado co Pacto do Estado de Violencia de Xénero, un programa de atención psicolóxica aos fillos e ás fillas vítimas da violencia de xénero, está traballando moi ben tamén, moi necesario. Hai tamén un programa de atención psicolóxica fruto dun convenio do Colexio de Psicoloxía coa Xunta de Galiza, a Oficina de Atención ás Vítimas do Xulgado, que me consta que ten persoal moi cualificado, que están traballando moi ben, dando un acompañamento, un recollemento moi preto das vítimas. Está funcionando realmente ben. Sí, se me permites facer, é un servicio que nós utilizamos moito cando acompañamos a xuizo ás vítimas, ofréceselles e case sempre acceden a... É un servizo que lles axuda moito porque van nerviosas, van con medo e entonces nos momentos previos ao xuizo sempre demandan ese servizo. Sí, bueno, unha puntualización, a Casa da Muller, que efectivamente pois funciona como centro de información á muller, pertence á rede galega, pero sí que é verdad que o decreto da rede galega simplemente contempla a figura do psicólogo, do abogado, aquí en Lugo tamén contamos coa figura do traballador social. Somos un dos poucos CIMs de Galicia que contamos con traballador social. É unha figura, además, que hai que poñer moi en valor. Importantísima. Fan un traballo impresionante, de verdade, impresionante. Unha labor de reconstrucción, porque son mulleres que veñen cunhas vivencias moi duras, pero moi duras. E nós, dende o punto de vista xurídico, somos como moi concretas, temos unhas medidas moi concretas, un actuar como máis conciso, pero elas paranse moito a indagar, a investigar o orixe da violencia, tratar de que estas mulleres se empoderen, rompan con esa situación de violencia, é dicir, fan unha labor están moi preto da víctima, de moito tempo, moi directo, unha labor prolongada. E ás veces é como que non se está dando o valor destas profesionais, e teñen moito, pero moito valor. Son moi necesarias. Pois en Lugo contamos tamén dende o Concello con 4 pisos de acollida que empezaron a funcionar no ano 93. Ahora mismo están funcionando con 15 plazas oficiais. Actualmente temos acollidas a 3 mulleres e 2 menores, porque nos pisos de acollida o que intentamos non funcionan como un centro de acollida ao uso, sino que o que intentamos é fomentar a independencia da muller, que non dependa, non institucionar a muller, sino fomentar a súa independencia, que resurxa de novo. A forma de funcionar son, nun principio, 3 meses con 3 prorrogables, pero en ningún caso se lles pon un tempo máximo de estancia, sino que a muller e os menores que poida ter están nos pisos de acollida ata que está preparada para ter a súa independencia.
contamos tamén con un servicio de ociotecas para a conciliación e dentro desas plazas hai prazas reservadas de emerxencia para fillos de víctimas de violencia de xénero. Cando interven o xulgado é cando xa se interpuxo a denuncia, ben pola víctima, que os datos estadísticos do Consello a nivel nacional, as denuncias de víctimas que son as que inician o procedimento están en torno ao 70%, o resto ven casi todo por forzas e corpos de seguridade do Estado que constatan unha situación de violencia e aínda que a víctima non denuncie, presentan o correspondente atestado ou dilixencias, que eso está en torno ao 13-14%, e o preocupante é que as denuncias que poñen en marcha o procedimento penal por parte de familiares achegados están en torno ao 2%. E iso significa o que comentabades, a falta de conciencia sobre a situación de violencia ou dar o paso para axudar a víctima. En todo caso, no caso da violencia de xénero, e particularmente da violencia sexual, a cifra negra é moi elevada. No caso da violencia sexual sitúase preto do 90%, segundo as enquisas que se fan de comunicación de situación de victimización e de declaración de agresión por parte de agresores. E no caso da violencia de xénero tamén son unhas porcentaxes moi elevadas que fan que non cheguen todas estas denuncias aos xulgados para que se poidan adoptar as medidas de protección e dar a información á víctima, nas que lle damos toda esta información que se dixo aquí e a información que se dá no xulgado no primeiro momento, que son as axudas económicas, sociais, psicolóxicas, e poñemos todo isto tamén en mans da Oficina de Atención ás Víctimas creadas no ano 2015, é algo moi recente. Aí contamos cunha psicóloga e unha traballadora social que efectivamente fan unha labor coas víctimas moi encomiable, non só de acompañamento, senón de explicación do que é un proceso penal, porque para unha persoa allá ao proceso penal síntese moitas veces, non vou dicir como unha agresión, pero sí como unha invasión na súa privacidade, cando o que se busca é unha reconstrucción de feitos históricos do pasado para poder castigar, e no seu caso reinsertar na sociedade a persoa que cometeu esas agresións, non? Entón, esa explicación previa fai que para as víctimas a experiencia sexa moito menos traumática. Despois, a traballadora social é a que se encarga de todo ese aspecto de reconstrucción da independencia económica e do empoderamento das víctimas, porque cando chegan ao xulgado, máis ou menos todas veñen cunha autoestima moi afectada, moi diminuída. Entón, claro, a nosa intervención xa se produce cando xa se cometeu un ou moitos delitos de forma continuada. Xa veñen víctimas que veñen moi dañadas por esas vivencias. Entón, é fundamental esta parte previa na que outras institucións desenvolven esa labor de información e de empoderamento da muller para que dé ao paso e poña a denuncia, xustamente por esa cifra negra tan elevada que existe nesta materia. Sí, Begoña. Non, importante tamén, porque non quero deixar de comentalo, o feito de que poden pedir a quenda de psicolóxica, porque ás veces non se informa ou nos olvidamos de que existe esa quenda, non só a quenda de asistencia xurídica gratuita, que é moi importante, hai un turno especializado en violencia de xénero, gratuito independentemente dos recursos que se teñan, senón tamén a psicolóxica, porque ser asistidos, atendidos por unha psicóloga ou un psicólogo, fundamental. Fundamental. E as propias víctimas así o manifestan. Entre víctimas que foron acompañadas por psicóloga ou psicólogo durante todo o proceso das diligencias do xulgado e aquelas que non dispuxeron dese recurso, porque temos que ter en conta que este convenio que existe co Colexio de Psicólogos, Lugo ata agora era a provincia galega na que non había esa asistencia presencial, e iso carrexa unhas consecuencias de que as víctimas sexan como de peor condición cando pasaban polo xulgado de garda en horario de tarde ou fins de semana ou días festivos. Non tiñamos ese recurso presencial, era mediante asistencia telefónica, menos en nada, pero sempre a presencia física é moito máis arroupadora para as persoas. De contado, preguntamos, aínda que despois teremos un turno, non, para que un compañeiro de Alejandra nos explique máis, nos fale máis da unidade, pero quero plantear tamén unha pregunta sobre esa unidade que está escrita, pero Sandra, aínda que non afecta a Lugo, comentar contigo tamén unha noticia de actualidade. A partir do 1 de xaneiro vai haber novas unidades especializadas precisamente en atender estas cuestións de violencia contra as mulleres, a Coruña, Vigo e Ourense, como digo, son 4, non vai estar aí Lugo, pero non, estas medidas que
que se están anunciando. Que che parece? Vale, isto é a transformación dos xulgados unipersoais, que era fundamental no sistema xudicial dende as súas orixes, en tribunais de instancia, en órganos colexiados. E dentro destes órganos colexiados está prevista a posibilidade de seccións especializadas de violencia. Que ocorre? Que en Lugo, aínda que incluso dende a Sala de Goberno se reclamou a creación dunha sección de violencia con competencia exclusiva e excluinte. Que significa isto? Pois que ese órgano xudicial, esa unidade xudicial, só vai levar asuntos de violencia, que ademais, dende o 3 de outubro de 2025, levan tamén a violencia sexual toda. Entón, isto supuxo un incremento na competencia dos que son actualmente xulgados de violencia sobre a muller, que no caso de Lugo non é exclusivo nin excluinte, leva tamén outro tipo de asuntos de instrucción ordinarios, furtos, roubos, lesións. Entón, a necesaria especialización das unidades xudiciais que leven este tipo de asuntos é unha reivindicación constante tanto dende a carreira xudicial como dende o Consello Xeral do Poder Xudicial. Como en Lugo non estaba prevista a creación dunha sección de violencia sobre a muller como independente das unidades xudiciales de instrucción ordinarias, sino que se compatibilizaría xa dende a Sala de Goberno no mes de xuño, se reivindicou a necesidade de creación aquí na provincia de Lugo, porque quedaría como a única provincia galega que non ten sección de violencia especializada. Os restos xa terían Ourense, que se crea agora para o 31 de decembro do 25, Coruña, que xa contaba con un xulgado de violencia exclusivo excluinte, e Pontevedra, que conta con xulgado exclusivo excluinte en Vigo. Tamén dende distintos sectores políticos se puxeron en contacto coa presidencia de Lugo para afirmar que iban a reclamar tamén a creación da sección de violencia sobre a muller, pero ata data non está prevista. Bueno, pois esa é a previsión, efectivamente, con data 31 de xaneiro para comezar a funcionar a partir de decembro, para comezar a funcionar a partir do 1 de xaneiro do 26. Alejandra, dentro de todo isto, explícanos ti tamén, aínda que, repito, despois coñeceremos máis polo miúdo da man dun dos teus compañeros, pero que peza cumplides vos a través desa unidade? Bueno, nosotros, a unidade de UPAV recibe vítimas de Policía Nacional, da unidade de UFAN que falaban antes. Recibimos vítimas que xa estuveron con eles un tempo ou vítimas de novo, bueno, que acaban de presentar a denuncia. A cada vítima faiselle unha entrevista personal, faiselle un plan de protección personalizado, según teña fillos, menores de 11 anos, menores de 20, entrégaselle ese plan de autoprotección, explícaselle cada medida, dáselle todas as axudas a Casa da Muller, as asociacións, o da atención no xuzgado, dáselle toda a información acerca dos recursos que ten, as aplicacións tamén do teléfono móvil que pode utilizar no caso de emerxencia. Despois, recibe un seguimento policial según o nivel de risco que teña cada vítima. Nos facemos un seguimento, un contacto telefónico, se teñen un risco máis alto, pois facemos contravigilancias no domicilio, no lugar de traballo, o que cada vítima vaya tamén demandando un pouco, dependendo da situación, e como vayan surxindo as incidencias que teña ca súa parella. Vou vos preguntar polos avances. Claro, isto despois de recuperar esa portada, non, que dicía Sandra do ano 1993, despois de que Begoña corrixise, ademais actualizase esa cifra, neste momento, non? Podería, desgraciadamente, esa cifra seguir medrando, cada hora pode medrar, pero que avances destacaríades? A modo, pois precisamente informativo para que as mulleres nunha situación de violencia se atopen máis protexidas ou saiban que se dan ese paso, pois van a estar arroupadas. Sobre todo desde os vosos ámbitos, que avances destacaríades nesta loita contra a violencia contra as mulleres? Eu, dende o punto de vista xurídico, pareceme un paso de xigante o tema da violencia vicaria. Xa temos aprobado ante o proxecto de lei, penso que foi en outubro de 2025, cando se aprobou, xa se recoñecería, se tipificaría a violencia vicaria no noso Código Penal, no 173, se non me equivoco, bis. Un recoñecemento nunha realidade, é dicir, os fillos, as fillas, as familias máis pretas da muller asasinadas por parte da parella ou exparella da muller, é dicir, a forma máis cruda, máis violenta, máis
a forma de causar máis dano a unha muller, non? Entón era un recoñecemento que se viña reclamando dende facía moito tempo. Penso que vai ser unha realidade, é dicir, con matices, pero unha realidade. Outro punto que está incluído nese anteproxecto de lei é o feito de escoitar, podemos decir tamén, Sandra, neste sentido, os menores cando se adoten os réximes de visita e o réxime de custodia, non? Escoitalos con carácter, a regla xeral, digamos, vai ser oír os menores e cando eso non poda suceder, seña pola edade, seña porque menoscaba o interese do propio menor, serán os seus representantes legais, que aí eu teño minas dúbidas, porque os representantes legais dos menores non deixa de ser os pais. En un proceso de réxime de custodia, claro, o sea, o feito de que non haxa intereses contrapostos nos pais, eu non o vexo. O sea, para mí vai haber intereses contrapostos, con lo cual non sei como vai quedar, pero bueno, está posto na mesa que vanse escoitar os menores e redúcense, digamos, as excepcións, non? E logo, algo moi importante tamén, que é o feito de que se vai introducir tamén a penalización de poder publicar ou difundir imaxes, textos, mensaxes que estén directamente relacionadas co delito, é dicir, co delito cometido. Neste caso, o delito de violencia de xénero. Falemos do famoso libro de O odio de José Bretón, non? O sea, espeluznante. O obxectivo dese libro non era outro que perdurar esa dor da muller, vale? Entón, trátase de, polo menos, ataxar todo iso, non? É dicir, ata aquí chegamos e hai que dignificar as mulleres e non seguir con ese sufrimento, e dar blancamento a ese sufrimento. Outro avance penso que vai ser o tema da violencia económica, é dicir, o delito de impago de pensión xa está recoñecido, pero non está calificado como violencia económica, cando é violencia económica. Digo iso, por qué? Porque o feito de seguir exerciendo ese control, esa dominación sobre a muller no aspecto económico, ao final, o que fai é que a muller non queira sair desa casa, non queira denunciar, porque vamos á realidade, é dicir, fan falta uns cartos para poderse manter, e sobre todo cando tes unhas cargas familiares. Se é o home co que mantes unha relación o que está dominando os cartos, o que non paga unha pensión alimenticia, o que non paga unha cuota hipotecaria unha vez que se rompe esa relación, ao final é imposible. Introducimos o elemento dos fillos, non? Pois esa presión de non deixar tamén aos teus... Claro, é unha doble victimización, porque a pensión alimenticia, que parece que é unha pensión que se reclama para as mulleres, é unha pensión para cubrir as necesidades básicas dos fillos. Fillos e fillas que se queren ter entre dúas persoas, vale? Entón, o feito de privar esa pensión alimenticia non só castiga a nai, que é a que ao final ten que pagar a parte que lle corresponde ao proxenitor, neste caso o pai, non? Senón tamén os fillos, que son sempre os perxudicados directos. Desde a nosa unidade sí que vemos que gran parte delas non teñen traballo, se dedican ao cuidado dos fillos, máis do 70%. Entonces, claro, teñen unha dependencia económica, eso produce un empobrecemento a nivel individual da propia muller e familiar, que o único que fai é perpetuar o ciclo da violencia, como dicía. Entonces, claro, erradicar eso sería un reto importante. E desde a túa posición, que avances destacaríades? Sí, pois máis ou menos o que decía a miña compañeira. Sí que eu vexo bastante importante máis como un avance, como un reto, va a conseguir o de revictimización secundaria, que non nos damos conta, pero é moi importante. A vítima sofre o delito inicial, presenta a denuncia, pero logo sufre un dano emocional adicional por parte do sistema de atención, que somos a policía, o sistema judicial, porque repite a súa declaración, volve a revivir outra vez o suceso traumático, entonces eso crea un dano psicolóxico maior, crea tamén como unha desconfianza no sistema e moitas veces pois sí que provoca que abandonen a propia denuncia.
por este lado. A victimización secundaria sí que é un efecto indesexado en ocasións de contacto co sistema judicial penal. Neste sentido, o Consello Xeral do Poder Judicial, consciente desta problemática, aprobou xa no ano 2023 unha guía de boas prácticas para a declaración das víctimas de violencia de xénero, nas que se fai especialmente fincapé na información ás víctimas de todos os dereitos, de toda esta estela de dereitos aos que teñen acceso, e particularmente dende o primeiro momento as medidas de protección que o sistema judicial lle ofrece. Neste sentido, un dos avances que creo que é máis importante ata agora é que ningunha das persoas, das mulleres asasinadas por violencia de xénero estaba con medidas de protección penal. Incluso casi ningunha denunciara, creo que ningunha, ou unha chegou a denunciar pero despois desistiu do proceso, no que son as de 2025. Iso reflicta que efectivamente cando se pon a denuncia o dano maior, o asasinato, non se chega a producir. Realmente sí que hai unha protección. Pero por outra parte temos que mellorar tamén no trato das víctimas, na forma de traballar, evitando peregrinaxes judiciais que se producen a veces de forma indesexada, protexelas de todas estas situacións de contacto co sistema de xustiza penal que poden acarrexarlles sufrimentos emocionais, psicolóxicos ou incluso económicos, que é o que é a victimización secundaria. Aí estamos avanzando e o Consello continúa dando formación especializada a operadores xurídicos, pero o problema é que esta formación non é obrigatoria. Entón isto pode ser un problema, porque depende da vontade de cada un, da carga de traballo tamén en moitas ocasións, cando estás asfixiado de traballo, dar un paso para formarte e asistir a cursos e demais, pois é complicado. Entón hai que buscar medidas para que a xente o pida ou forzar a que se pida e dar permisos correspondentes de formación nesta materia. E despois, efectivamente, a aprobación, o trámite de todo este tema de violencia vicaria, aínda que o Tribunal Supremo xa recoñeceu en sentenza que o impago de pensións é un delito de violencia de xénero, que realmente o que busca é perpetuar a victimización despois do delito inicial mediante a dependencia económica, particularmente dos fillos e fillas da parella. E tamén, dentro dos retos, pois está mellorar no tema educativo, teño que dicilo, o sistema xudicial intervén cando xa se produciu o delito, cando xa a víctima o sufriu. Entón, o importante é o paso previo, que a nivel educativo adoptemos as medidas formativas para que cambiemos e mudemos conciencias e que podamos chegar a unha sociedade realmente libre e igualitaria. Imos abrir esa páxina de contado, porque quero escoitarvos a todas en relación a este asunto que é fundamental, o da educación. Antes, concelleira, sumaría algo máis? Eu penso que, a nivel xurídico, España é un referente a nivel internacional, pero sí que me gustaría facer un chamamento á responsabilidade institucional neste aspecto, porque non olvidemos que, por exemplo, as competencias en violencia de xénero son competencias autonómicas que se están regalando aos concellos. Eso que fai é deixar a moitas mulleres desprotexidas, como víamos aquí fai un ratiño coas cifras. Eu poño o exemplo de Lugo, contamos co Centro de Información á Muller, na provincia hai un déficit de centros de información tremendo, o que recai que, mulleres de Becerreá, de Fonsagrada e de outros concellos teñan que asistir aquí, pero poñámonos tamén na realidade das mulleres. Unha muller de Fonsagrada que non teña vehículo propio, que teña que depender dun autobús para vir a Lugo e acudir ao Centro de Información á Muller, teñen que coincidir horarios, ten que ter a disponibilidade para vir. Eu pido un pouco de responsabilidade institucional desde aquí e que cada un traballe e se faga responsable das súas competencias, porque isto é unha lacra que temos que abordar entre todos. No capítulo de educación, estamos mencionando moito ese perfil dunha muller, por exemplo, zonas rurais. Podría ser urbana tamén, pero cunha dispersión xeográfica que temos en Galicia podense dar moito casos dese tipo. Falaba Begoña tamén da violencia económica, pero casos que coñecemos asesinadas ou víctimas de outro tipo de violencias, mozas, nenas cada vez máis novas,
mulleres que sí que traballan, que son independentes e tamén son víctimas, que non están nese segmento, que tamén son víctimas. Que se pode facer nese foco que poñía Sandra hai un momento, na educación, para construir relacións máis igualitarias? Vemos alarmantemente pois, como hai micromachismos, as redes sociais parece que non están axudando. Como enfrontades todo isto que estamos a ver, non? Que en vez de avanzar, pois hai unha xeración, creo que temos que estar todas moi preocupadas, non? Do que vemos, Alejandra. Sí, desde o meu punto de vista, habría que atacalo xa desde a infancia, erradicando normas culturais ou estereotipos sexistas que xa están moi arraigados. A veces damos por feito ou por normal cousas que vemos, pero non, porque estamos acostumadas a verlas así, pero non é porque sexan correctas, non? Fomentar xa desde a infancia relacións sanas, repartir as tarefas da casa, tarefas na aula, enseñar aos nenos como se resolven os conflitos de unha maneira pacífica, como se detectan unhas sinais de alerta e como enfrentarse a elas. Entón, habría que empezar xa desde o meu punto, desde a infancia. Pero, bueno, é unha tarefa, é un reto que temos que é complicado, pero bueno, é un reto que ten aí a violencia de xénero para concienciar xa desde Sí, porque sabemos que non ten idade, non? Non ten nacionalidade tampouco, nin clase social, nin absolutamente nada, pero sí que, bueno, poñer ese foco na adolescencia, por non dicir xa na infancia, que tamén, non? Que sería fundamental con esos hábitos que un ve na casa. Penso que xa empezando ademais na propia casa, é dicir, educarse na casa. Educamos nós, como pais, como nais, é fundamental, é dicir, os esquemas que nos reproducimos como unidade familiar, seña cal seña a composición desa unidade familiar, hoxe en día, afortunadamente, variada e aceptada, é o exemplo que estamos a dar aos nosos fillos e ás nosas fillas. Se esa unidade familiar non se respeta, se é unha unidade familiar na que triunfa o machismo, eso vai se reproducir, dende o meu punto de vista. É o que estamos vendo. Moitas veces na consulta, cando facemos as reunións grupais e poñemos os temas en conxunto para saber que é o que demanda a muller, onde estamos fallando, a traballadora social que xa leva moitos anos traballando na Casa da Muller, o que sí que é alarmante que ela atendeu a mulleres e agora está atendendo as fillas desas mulleres. É dicir, reproducimos esos estereotipos, esos roles, e ao final reprodúcese esta situación de violencia. É o que, digamos, hai que atallar de alguna maneira, non? Neste aspecto, sí, desde a Casa da Muller traballamos con un programa socioeducativo que se ofrece a todos os centros educativos públicos e concertados da cidade para chegar aos nenos e as nenas, porque, como ben decía Begoña, tendemos a reproducir o que vemos na casa e moitas veces esta é a única vía de chegar a certos nenos e nenas que na casa non van a ter outro tipo de exemplo. Entón, sí que me parece unha parte moi importante que non podemos perder de vista, que temos que seguir traballando neste eido. O xeito de, moitas veces na consulta, sí que seguramente tamén Sandra, a miña compañeira, a policía local, está cansada de oír cando as mulleres din que non queren romper con esa situación de violencia para proteger os fillos. E claro, dis, e que é o peor que podes facer? Porque ao final os fillos están normalizando unha situación que non é a que desde o punto de vista da muller, non se pode criticar, vamos, nin o facemos nin de broma, vamos. Claro, toma esa decisión por eles pensando que elas están convencidas de que é o mellor, porque queren protexer os seus, non? Pero ao final é iso, o que estamos vendo é que os nenos se están criando nun ambiente de violencia. A muller, evidentemente, os quere protexer, pero ao final a violencia está aí. A violencia non se blanquea, é a que é. De feito, perdón, pero os nenos e nenas que viven en fogares con violencia son víctimas de violencia. Xa dentro do ano 2021, coa reforma da lei de infancia e adolescencia, xa se lles reputa como tales, como víctimas, porque a exposición a ese clima de violencia fai xustamente que a normalicen e que no futuro se reproduzan. E xustamente o que ti comentabas, que despois das nais víctimas, agora están chegando xulgados como víctimas as fillas
e os fillos como presuntos responsables, o que significa que sí, que efectivamente a violencia de xénero é unha enfermidade de transmisión social, é algo que se aprende, logo tamén se pode desaprender. O que ti comentabas antes é moi importante. A violencia de xénero é algo estructural. Non ten que ver con nacionalidades, non ten que ver con clases sociais, económicas, niveis formativos. Aparecen violencias de xénero en fogares, con familias con todo tipo de nivel socioeconómico e formativo. Que ocorre? Que obviamente en familias máis vulnerables por situacións económicas de escaseza de recursos ou en certos ámbitos pois máis, vamos a dicir, sórdidos, sí que se multiplican en ocasións estas situacións e fai que a violencia se vexa máis. Pero realmente é un problema estructural. As estatísticas do Poder Judicial, que ninguén pode dicir que estean manipuladas para ofrecer unha visión X, nos dan que a condición de estranxeiro non supón que teñas máis probabilidades de ser agresor, sino que multiplica as posibilidades de que sexas víctima de violencia de xénero, porque creo que as porcentaxes están en agresores non nacionais en torno ao 36% aproximadamente, creo, e no caso das víctimas estranxeiras sitúanse en torno ao 50%. Entón, a estranxeiría é unha condición de vulnerabilidade. Por outra parte, o que estabas comentando, a educación. Efectivamente, a educación non só se dá nos colexios. En primeiro lugar, dase no teu fogar, por parte da túa familia. E aí temos que dar unha educación non só de coñecementos. Educar a un neno ou unha nena non só é darlle coñecementos académicos, de literatura, de matemáticas, é educar emocionalmente e afectivamente, para que no futuro as súas relacións sexan en liberdade e en igualdade coas súas parellas. Porque o que estamos vendo en xeracións xa actuais, en adolescentes, é a reproducción de estereotipos de xénero, incluso maximizándose, aínda que tamén isto hai que collelo con pinzas, porque os datos das enquisas tamén a veces son un pouco confusos, nos que se reproducen roles de control por parte dos varóns, sobre todo a través da violencia digital, controlando perfis, usuarios de internet, con quen falas, que publicas, que dis, como vas vestida, censurando, disminuindo a opinión da muller por ser muller, como se non estuvese autorizada. E o rol de admitir, non? Sí. O peor de todo isto. De acatar. Sí, de obedecer. E o peor de todo isto, o negacionismo da violencia de xénero en determinados foros que se lles está dando unha posición de influencia na xente nova moi preocupante. Isto entronca con moitas outras consideracións, como que a maior parte das redes sociais non existe unha red social pública, son todas privadas, ademais en países en mans do capital asociado a visións ultraconservadoras. Realmente non é que as redes sociais sexan inocuas, é que realmente están impoñendo ese discurso, todas estas visións das tradwives nas que unha muller vale cantas menos parellas sexuais tivo ao longo da súa existencia, na que unha muller vale se está polo seu aspecto físico, porque está totalmente condicionada a satisfacer aos desexos da súa parella. Todos estas personaxes que van xurdindo e que a nosa xente nova coñece perfectamente e que ten nun punto de admiración. Aquí teríamos que abrir un debate sobre si non teríamos que tamén adoptar medidas de obrigatoriamente se controle nas redes sociais a idade das persoas que accedan e control de contidos para protexer aos menores, porque son persoas que están en plena formación e a exposición a estes contidos fai que se reproduzan estes roles tradicionais. O mellor o Estado ten que barallar, establecer límites para protexer a xente nova. Non sei, a educación en todo caso non a podemos delegar nos centros educativos. Nos centros educativos teñen unha función, pero as primeiras son as familias, e cando hai familias que negan a violencia de xénero, nas que se reproducen bulos totalmente negados polos datos obxectivos e verificables, temos un problema. E teñen tamén ese papel importante, non? Aínda que non hai que descargar nos centros educativos esa responsabilidade, se teñen ese papel fundamental, porque haberá familias pois, que non asumen, non? Neste punto, sí, Alejandra. Unha visión máis obxectiva, quizá, crear como un espacio de confianza para que os nenos transmitan os seus medos e esas dudas que igual na casa pois, non poden resolver.
Quero compartir con vos, hoxe aquí acompáñanos mulleres, homes de todas as idades que viviron a época da ditadura e que non a viviron. Estamos ademais nun momento tamén de aniversario, non? Porque se acaban de cumplir 50 anos, para que vexades como mudou ao fío do que ti comentabas desa portada do ano 1993, do que mudou. Aquí non estaríamos, non? Hai 50 anos falando disto, pero nin traballando, fixádevos, porque moitas veces parece que non se fixo ese traballo de lembrar, non? De onde vimos, non? Como se soe dicir, para saber a onde vamos. Publicaba estes días La Voz de Galicia un especial sobre os 50 anos, non? Da morte do ditador. Un par de exemplos teño por aquí. Abrir unha conta bancaria exixía unha licencia marital, nada de ir ao banco. Miro tamén as que teñen máis idade, non? Que lembrarán máis para o resto, pois isto Sacar o pasaporte. Poder traballar. Comprar un inmueble, Sí. comparecer nun xuizo tampouco era posible en solitario, a muller casada non podía traballar en determinados empleos sin permiso do marido, a patria potestade, Begoña, o que comentábamos, recaía casi exclusivamente no pai, as casadas debían presentar autorizacións para sacar o carné de conducir, tampouco había esa opción de mobilidade, non? Como comentaba a concelleira. Todo isto mudou, algunhas das cuestións, reformou Franco o Código Civil meses antes de morrer. Bueno, por exemplo, se podería abrir unha conta bancaria nese momento. A licenza marital que viña do Código Civil napoleónico de 1804 aplicouse en España ata o ano 1975, ata fai 50 anos. Exactamente. Pero a patria potestade igualitaria, titularidade do pai e da nai por igual o 50% do ano 1981, 6 anos despois de que empezara a democracia. Anteriormente, a patria potestade era exclusivamente do pai, inicialmente, que incluso podía dar os fillos en adopción sin consentimento da nai. E isto é algo de Antonte. Cando eu nacín, miña mai non tiña patria potestade sobre min. Eso, cando yo dixe unha vez, indignouna moitísimo. Pero, bueno, claro. Pero era o dereito vixente na época. O patronato, o suposto patronato de protección da muller, seguiu ingresando mulleres ata o ano 1986. Ata fai menos de 40 anos. A Lei Orgánica de Igualdade Efectiva de Homes e Mulleres é do ano 2007. Eu creo que un fito fundamental na igualdade fai 18 anos dele. A Lei Orgánica de Loita de Violencia Integral, da Violencia de Xénero, é de fai 20 anos, do ano 2004. As primeiras referenzas tiñámolas no ano 2003, cando se introduciu xurídicamente a posibilidade da orde de protección e da orde de afastamento, que foron ferramentas fundamentais para a protección das víctimas, porque casi en torno ao 67% das mulleres que denuncian violencia de xénero non piden a casa, non piden alimentos, o que piden é que as deixen en paz, mediante medidas de protección para que non se poida chegar ao agresor ou non se poida comunicar con elas, porque esta tamén é outra cuestión que se reproduce sistemáticamente. A violencia de xénero era para ter un mellor divorcio, é para conseguir a casa do home, é para conseguir cartos, unha pensión de alimentos como se fose para a muller. Non, mire, o 67% das mulleres que denuncian violencia o que piden é que as deixen en paz, que se adopte unha prohibición de aproximación do presunto agresor e unha prohibición de comunicación. Pensións de alimentos creo que está en torno ao 13% das denunciantes, eso nos dá tamén unha medida. Suspensión da réxime de visitas creo que estaba en torno ao 27%. Co cal, os datos negan xustamente todas estas afirmacións que escoitamos reproducidas unha e outra vez. Estos son datos a nivel nacional. A verdade é que non trouxen os de Lugo, non os desagreguei, pero coinciden sustancialmente, vale? Incluso en Lugo creo que estaban máis baixas as solicitudes neste punto. Estou dando datos a nivel nacional. Eu creo que isto é moi importante. O dereito presentache como algo neutro, como algo esencialmente racional. Pero dende o feminismo, dende os movementos feministas do século XX, puxose de manifesto que o dereito é poder. E como o poder estaba en mans do home, a lóxica do dereito era unha lóxica antropocéntrica,
De feito, moitas cuestións que se reproducían en normas xurídicas o que xeneraban eran novas discriminacións para a muller. Por exemplo, no ámbito laboral, o recoñecemento de dereitos laborais á muller se non vai con corresponsabilidade e vai con conciliación de vida familiar e laboral, porque seguimos asumindo nós. E no caso da carreira xudicial, que se supón que estamos moi empoderadas, o 90 e tantos % das licenzas para cuidado de familiares pedímolas ás mulleres, ás suizas, vale? Iso non é corresponsabilidade, vale? Se non temos esa perspectiva, pois podemos xenerar novas discriminacións. Por iso é importante ter conciencia que o dereito non é neutro, non é aséptico, o dereito é poder. Entón, é necesario poñer eso que se chaman as gafas moradas cando se adoptan reformas legislativas e a facer estudos de impacto de xénero. Cuestións que se revelan a veces como puramente asépticas e que non terían consecuencias en homes e mulleres e que as teñen. Eu sempre poño o exemplo do transporte público. A normativa en materia de transporte público ten impacto de xénero, porque a maior parte dos usuarios dos servizos públicos de transporte son mulleres. A nivel global, a maior parte dos vehículos están en propiedade dos homes, dos vehículos de motor. A maior parte da propiedade inmobiliaria está en mans de homes. A maior parte do analfabetismo e da pobreza é femenina. A maior parte da precariedade laboral é femenina. A brecha salarial subsiste incluso na carreira xudicial, que parecería que sería un sector aséptico, verdade? Non, pois ten manifestacións. E, de feito, o Plan de Igualdade da carreira xudicial contempla as diferencias retributivas por razón de xénero dos membros da carreira xudicial. Os teitos de cristal subsisten. Eu son unha das poucas presidentas de Audiencia Provincial de España. Sigue sendo maioritariamente homes. E aí teríamos que analizar a que responde, porque a incorporación da muller xa ten o suficientemente rodaxe para que existan unha representación mínimamente igualitaria. Xa non me meto noutras consideracións. Entón, estamos de camiño, pero queda todavía moito por facer para acadar esa igualdade real e efectiva, que ademais é un mandato para todos os poderes públicos, para o legislativo, para o executivo e para o xudicial. Quero preguntar solo en torno, quedaríannos moitísimos asuntos, estamos xa a piques de rematar tamén polos retos, antes tamén a modo de conclusión, retos de futuro, pero tamén o mencionaba hai uns intres, Sandra, un pouco mensaxe para todos, para todas, para absolutamente toda a sociedade. Que papel debemos cumplir? Ti dabas porcentaxe tamén alarmante en relación a isto. Que papel temos nós para ser tamén rede de protección ante mulleres que sufren esta violencia machista? Porque aí temos que dar todos tamén un paso adiante. Sería unha das asignaturas pendentes, credes? Que todos nos impliquemos máis? Sí, eu penso que sí, unha asignatura pendente por parte de toda a sociedade. É dicir, a violencia está aí e a violencia é visible. Outra cousa é que queramos normalizar ou, bueno, como moitas veces cando pasas ao lado dunha persoa que está pedindo cartos, non? Está aí, é visible, pero pasamos como se non fora con nós. Entre outras cousas, para non descargar nelas que moitas veces non son capaces, non, de dar ese paso adiante, para non descargar nelas esa responsabilidade. Nos medios de comunicación saíron unhas rapazas feministas manifestándose fronte á misa de Franco e houve un señor que cometeu unha agresión sexual diante das cámaras. Se iso non é cultura da violación, ninguén o parou, ninguén lle dixo nada, ninguén lle dixo, ni sequera lle recriminou a conducta. E permitiuse que continuase manoseando a unhas rapazas que podían ser as súas netas, de forma totalmente impune. Se cando unha persoa se sinte tan impune que diante das cámaras que están reproducindo esos feitos se sinte autorizado para tocar de forma inconsentida a unha muller no peito, entón Eso é unha manifestación máis da violencia de xénero. E cantas veces na rúa non se producen agresións non só sexuais, senón tamén entre parellas. E moitas veces son as forzas e corpos de seguridade do Estado cando chama algunha testemunha e cando se revisan as grabacións de cámaras de videovixiancia na rúa, pero iso foi presenciado por moita máis xente. Moitas veces é unha persoa. Eu lembro unha agresión sexual que se localizou en Lugo, foi no ano 2020 a 2021, na noite de fin de ano a unha menor de 16 anos, e localizouse polas cámaras de grabación do cuartel da Garda Civil de Lugo.
foi unha agresión sexual que foi a primeira na que detectamos presencia de burundanga. Nin a víctima sospeitaba e foi polo protocolo forense que se enviaron as mostras e saiu que aparte de consumir alcohol esa noita, alguén lle suministrou burundanga a esa rapaza de 16 anos. Entón, é necesario concienciar a sociedade que non se pode tolerar. Isto comeza dende o micromachismo, dende o meme no que se cousifica o corpo da muller, porque a violencia de xénero entronca directamente co dereito a usar o corpo da muller e a non respetalo, a mercantilización, a hipersexualización, incluso nas roupas de nenos e nenas nas que se lle mete recheos aos bikinis de nenas de 8 anos. Eso teríamos que, como sociedade, non toleralo, porque son nenas e teñen dereito a vivir como nenas, e non expoñelas. E non só concienciar a sociedade, non? O que estaba a comentar Begoña, senón a esa rede máis próxima, non? Que ten toda a muller. Sí, e tamén os veciños, as veciñas, é dicir, é unha violencia que se escoita, porque a violencia... Que se ven en algúns casos. Sí, en moitos casos se escoita, porque unha cousa é unha discusión como podemos ter moitas de nós na nosa familia, non sei o da nosa familia, pero outras cousas é cando esa discusión xa é falta de respeto. Eu o que digo, respeto, a palabra respeto é que perdeuse dunha maneira, vamos, cando falta o respeto xa é un detonante de que vai haber unha situación de violencia directa ou indirecta, psicolóxica, na maior parte dos casos. Afortunadamente a física é o último eslabón, non? O último paso no ciclo da violencia, e a maior parte das veces é violencia psicolóxica, pero unha violencia que ao final se coñece. Que pasa? O discurso de sempre, non me vou meter na relación destes veciños. Pero eu escoito moitas veces nas consultas, é que cando lles pregunto, mira, máis que nada polo tema das probas, que vayan a facer o atestado ben feito, cunha base e tal, e dis, pero os veciños non... Sí, pero bueno, non van denunciar, non van comparecer como testemunhas. De feito é complicado, non? É moi complicado, que vayan como testemunhas. Sí. Non hai esa voluntade de eso, non se quere facer ninguén cómplice de salvar unha situación de violencia. Que ao final facémonos cómplices da violencia. Claro, ao final aquí hai que posicionarse. O non posicionamento final conleva a violencia. Hai que sensibilizar máis a sociedade. Parece que todos temos a teoría aí, hai demasiada información, pero non está asimilada a información como debe de estar. Xa non só cando son coñecidos veciños e demais, non? Moitas veces cando vemos na rúa persoas allas a nós que nin sequera aparecen, non? Que parece que nos afastamos, non? Dese tipo de situacións. Sí, que non é só o problema noso de mulleres, hai que concienciar os homes, unha concienciación social, pois o que falaba dos veciños, ou se ves a alguén pola rúa, é unha concienciación global, porque... que moitas veces presencian eses actos de control e dominio por parte das parellas, de presentarse no posto de traballo, de estar ali controlando que fai a muller, sobre todo cando traballan en atención o público e demais, porque a violencia de xénero en moitas ocasións o que fai é illar a muller do seu entorno familiar e social. Pouco a pouco vai illando da súa familia, non me gusta, os teus pais métense na nosa vida, os teus irmáns tamén son uns metiches, as túas amigas son todas unhas, e xa sabemos o que ven detrás, non salgas con elas porque estas o que van pola noite a zorrear, e se vas con elas, eres como elas. Pouco a pouco a muller vai quedando privada desa rede de apoio que é fundamental en todo caso. E cando queda sin rede de apoio é moito máis difícil dar o paso. Entón, é necesario concienciar a toda a sociedade para cando detecten dende as conductas máis leves, porque o máis leve levanos o máis grave sempre, para que en primeiro lugar intenten arroupar a muller para que dé a ela o paso. Non podemos ir tampouco como con paternalismos. Hai que facer que a muller se recupere, non pode quedar como víctima de violencia de xénero para o resto da súa vida. O que hai que facer é axudala a superar ese momento, a que se recupere como muller, autoestima, se empodere, esa palabra que se repite tanto, pero que é tan importante para que poida lograr independencia económica. Para iso o traballo tamén é unha ferramenta fundamental, introducila ou reintroducila no mercado laboral para que conte con recursos propios. Ademais, pode ser unha ferramenta moi válida para a reconstrucción das autoestimas.
e para que finalmente poida superar ese período. A veces as secuelas, o que comenta Begoña, sobre todo na violencia psicolóxica, restan de por vida. Eso é o terrible de todo isto. A violencia física deixa marcas e vaise curando dentro do malo, salvo as manifestacións máis graves. A violencia psicolóxica deixa pegadas incluso de por vida. Son mulleres, ademais, iso, que veñen coa autoestima moi baixa, pero moi baixa. Calquera axuda é pouca. Entón, primeiro, informar, que saiban exactamente en que consiste un proceso judicial, que moitas veces os tempos son os que son, eu entendo as compañeras da quenda do torno do oficio, as suizas, os suíces, é dicir, os tempos son os que son, moitas veces non dá tempo a pararse como nos debemos parar, non? Pero elas, moitas veces, o descoñecemento fai tamén que non vexan claro o feito de dar o paso, non vexan claro se van ter despois axudas económicas, que sí que as hai, onde van quedar. Bueno, pero é importante, non? Estamos falando dese paso que deben dar as mulleres, pero a partir de aí tamén facer esa autocrítica que decía a concelleira, que cada un asuma as súas competencias, non? Hai que dotarse de recursos necesarios en todos os ámbitos para que unha vez unha muller dese paso dificilísimo que ela, pois, que o sistema a protexa. Sentirse acompañada e como institución xa nos obriga xerar esa rede de apoio. Proceso. Antes de rematar, quedaríamos aquí moitos minutos. Agardo que o noso público xa aquí tamén estea, bueno, pois de alguna maneira reflexionando, non? A través das vosas aportacións, escoitando as vosas aportacións sobre un tema que merece toda a nosa atención e todo o tempo posible. Antes de rematar e de escoitar a outras voces, vou vos pedir un último comentario sobre os retos. Estamos no momento no que estamos, neste presente que vos estivechedes analizando. Que vos fixaríades como o principal reto, cara onde estades traballando vos dende as vosas institucións, departamentos, áreas, que deberes, non? Como se soe dicir, tedes marcados, ou vos gustaría avanzar en que ámbitos, Alejandra? Bueno, a nivel xeral eu creo que unha colaboración interinstitucional entre nós, a mellora de recursos, e todo eso melloraría tamén o que comentei antes da revictimización secundaria, non? Para min esos tres retos serían tres retos importantes. Begoña. Coordinación fundamental en todos os eidos, é dicir, a nivel sanitario, policial, judicial, fundamental, porque traballando en equipo os resultados son sempre moito mellores. Poñémonos caras, a golpe de teléfono facilítase moito, porque cada un de nós podemos saber o mellor da nosa temática, pero hai moito que tratar, Entonces, invertir tamén en saúde mental. Vamos, para min imprescindible. Psicólogos, psicólogas, é que é unha demanda moi grande. Están colapsados con... Nos, cando levamos as víctimas, claro, teñen unha serie de terapias, pero que a terapia non termina aí, porque é o que decía Sandra, é que é un dor, é un sufrimento tan grande o que teñen estas mulleres encima que non se vai curar con 12 sesións, 14 sesións, é dicir, ben vidas señan, non? Pero hai que invertir de futuro, é dicir, que esta recuperación sexa efectiva, porque hai que romper de cero, empezar unha vida, e todo iso supón un custe que é evaluable, é dicir, hai que facer unha inversión en saúde, inversión en formación dende todos os ámbitos, o sea, eu desde o minuto 1, porque se non estamos formadas e con perspectiva de xénero, mal vamos. Bueno, así como puntos fundamentais, polo menos empezar xa por aí. Eu o reto que me gustaría alcanzar sería deixar de reivindicar este día, que entre todos, como sociedade, fixéramos desaparecer esta lacra, e mentras eso non suceda, pois dentro do Concello de Lugo seguiremos invertindo tanto en personal a nivel económico, a nivel de promoción, de axuda para seguir mantendo esta rede que con recursos propios fundamentalmente pois temos para axudar as mulleres. Falando de inversión, é importantísimo. Nos aquí en Lugo contamos con un presuposto económico, porque ao final non gusta falar de cartos,
pero é imprescindible porque sen cartos non hai recursos. Temos un presuposto de uns 860.000 euros para a área de muller e igualdade, dos cales, sendo competencia autonómica da Xunta, veñen 99.000. O resto é todo presuposto municipal. Entón, bueno, eso tamén hai que poñelo en riba da mesa e volvo a pedir desde aquí pois responsabilidade institucional para que entre todos poidamos acabar con esta lacra. Pois eu concordo plenamente en que é necesaria a cooperación institucional porque a recuperación dunha vítima exixe a concorrencia de distintas áreas. A xudicial é só unha das manifestacións orientada á imposición dunha sanción, dunha pena e á reinserción social da persoa que cometeu o delito e a adopción de medidas de protección da víctima. Pero tamén, para que o sistema xudicial dea unha resposta a tempo necesario investimento en recursos, non só nos xudiciais, sino tamén nos extraxudiciais. E finalmente, o que a mí me gustaría é que as víctimas de violencia de xénero, cando chegan ao proceso penal, sintan que cando remate o mesmo recuperaron a súa dignidade despois do mesmo. Que non o vivan como un novo factor de victimización. Aí estamos intentando traballar para mellorar a formación, a especialización e os tempos de resposta. Bueno, pois o tempo o que nos pasamos, pero eu creo que merecidamente que un asunto como este exixe que todos dediquemos o tempo necesario para analizar dunha maneira como fixechedes vos hoxe aquí para tratar de sacar conclusións, que nos axude a mellorar e para isto que dicía a concelleira non sexa unha utopía, aínda que a día de hoxe sí que así que grazas ás 4 por unha sen dúbida tertulia moi enriquecedora que agardo tamén fose do interese do noso público. Nos imos continuar de contado, pero vou vos pedir un aplauso para Alejandra Álvarez, Begoña Rodríguez, Ángeles Novo e Sandra Piñeiro que hoxe nos acompañaron nesta primeira parte. Grazas ás 4. Grazas a vos. Bueno, pois como lles dicía, estas voces de muller que estamos celebrando, estamos conmemorando hoxe en Lugo con motivo do 25N, co Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres, tiña unha segunda parte. Imos escoitar agora outras historias para coñecer máis polo miúdo esa rede. E comezamos pola Cruz Roja, con Elena López, que é responsable dos programas de muller desta organización da Cruz Roja. Ela comezou con xuventude, pero dende hai moitísimos anos traballa por e para mulleres, traballa directamente con ela, coas mulleres, así que vai nos dar unha testemunha moi interesante. Elena, un aplauso para ela. Deixo isto por aquí para que sexas ti a encargada de contarnos a túa historia. Bueno, pues hola a todos y todas. A ver, yo, como cuando hablé con María, me pidió que hiciera un breve resumen de cómo trabajamos desde los programas de mujer. Entonces, claro, es difícil resumir en tan poquito tiempo, pero bueno, lo intenté, ¿vale? Entonces, a ver, nosotras centramos el trabajo en la atención a la mujer en dificultad social. Dificultad social, que ya todos sabéis, que es la consecuencia de la interrelación de distintos factores socioeconómicos, estructurales, personales, que todos ellos nos van a llevar a situaciones de vulnerabilidad. Pues ahí es donde nos centramos nosotras, en esas situaciones de vulnerabilidad a consecuencia de estos factores. Entonces, es evidente que atendemos a mujeres víctimas de violencia, en todos sus sentidos. Atendemos a mujeres extranjeras, muchas, sin red de apoyo, solas, monomarentales, muchas, y en situaciones de prostitución y explotación. Y todo ello va también encajando en mujeres con escasos recursos económicos, ¿vale? Entonces, ¿cuál es el principal objetivo que nos planteamos? El principal objetivo es favorecer el empoderamiento de estas mujeres. Y es fundamental porque estamos por debajo de todo. O sea, este empoderamiento es necesario porque si una mujer no llega a estar empoderada, no va a poder luchar por sus derechos de igualdad. Entonces es el objetivo primordial. ¿Cómo lo hacemos? Pues implicándonos con ellas en
en conseguir una alta autoestima, en conseguir dotándolas de recursos para que sean capaces de tomar decisiones, pues es que no son capaces muchas veces, o sea, tomar decisiones, conseguir dirigir ellas sus vidas, o sea, llegar a que tengan el control de sus acciones. Y esto, o sea, lo fundamental, llegar a una independencia y autonomía. Es muy difícil, porque es un proceso y es largo. Entonces, lo hacemos mediante una atención integral. Esta atención integral en distintos ámbitos, o sea, social, sanitario, jurídico, psicológico, formativo y laboral, porque estábamos siempre como en estas situaciones tan complicadas, pues como que primero es la recuperación, el reconstruir, pues a nivel psicológico, pero es que nos estamos dando cuenta ya hace mucho de que la formación y el empleo ayudan mucho a esta reconstrucción. Entonces estamos, o sea, como haciéndolo a la vez, ¿vale? O sea, empezamos con la parte de apoyo a nivel psicológico, pero también y acompañamiento, pero también ya vamos introduciendo lo que es la motivación hacia el cambio a través de la formación y el empleo. En este proceso trabajamos como, a través de un acompañamiento permanente, una información y orientación permanente y una asistencia cuando todavía no eres capaz, pues claro, estamos ahí. Entonces, una asistencia y mediación. ¿Qué más os puedo decir? A todo esto le damos forma en un plan personalizado de intervención. O sea, plan personalizado va a ser individual, va a ser adecuado a su situación, porque todas y cada una de las mujeres que atendemos viven situaciones parecidas pero diferentes. Entonces, y aparte está el factor, claro, individual que te identifica. Entonces, hacemos ese plan personalizado de intervención centrado con una metodología centrada en la persona. Me repito, pero es que es importante. Entonces, ese trabajo, ellas van a formar parte, o sea, son las protagonistas, lo consensuamos con ellas. ¿Qué más os puedo decir? A ver, la idea es, o sea, ese trabajo centrado en la persona es como hacerlo pues por, para y con ella, o sea, para que mejore, o sea, por mejorar su calidad de vida, para que una vez que identifiquemos la situación actual, la situación que tiene, ella sea consciente de esos cambios que necesitamos. Entonces, se trabaja con una motivación hacia el cambio. Esa motivación no es difícil de conseguir porque la situación que tienen no es buena. Entonces, tratamos de decir, bueno, pues podemos, y con su participación, eso no lo podemos olvidar, siempre es respetando lo que ellas sientan y digan. Entonces, motivamos ese cambio para mejorar. Con ellas, son las protagonistas, ya lo dije antes. Entonces, tienen que ver en la construcción y la reconstrucción de su vida, porque al final lo que se pretende conseguir es esa independencia y esa autonomía de cara a que tengan una plena inserción social, laboral y en todos los sentidos, y esa sanación que necesitan desde que llegan, desde siempre, porque esto va lento. Entonces, todo lo que trabajamos es en clave de proceso, respetando los tiempos de la mujer, porque unas van a tener, pues va a ser más rápido, pero otras necesitan más tiempo. Entonces, nosotros simplemente acompañamos, estamos ahí, damos herramientas, capacitamos, pero ellas son las auténticas protagonistas de su cambio. 5 minutos. Bueno, gracias.
Vale, Gracias, pues, Elena. Resumir en poucos minutos, verdade? Todo o que Sí. fai a Cruz Roja en Sí. favor das mulleres é Sí. complicado. Eu creo que o resumiches perfectamente. Yo las estaba escuchando hablar y a todo lo que decíais yo me veía por detrás, o sea, todas esas mujeres de las que habláis, bueno, todas no, claro, pero muchas, estamos nosotros ahí, os podía contar muchas cosas. Teremos minutos despois, cando rematemos para compartir experiencias tamén coas que hoxe nos Vale. acompañan entre o público. Agradecervos, Elena, que hoxe nos Vale. acompañades tamén aquí. Muchas Outro aplauso para gracias. ela. Porque non é doado, non? Ela dicía empoderar, que cada muller conte con ese plan específico. Os nosos parabéns tamén a Cruz Vermella por ese traballo. Imos coñecer agora o que fai tamén cun programa específico o Secretariado Xitano, tamén dunha das técnicas, teñen varias ao redor de todo o país traballando, xa dende hai moitos anos nun programa específico, Calí pola igualdade das mulleres xitanas, e hoxe unha desas técnicas pois está tamén aquí con nós, Irene Jiménez. Un aplauso para ela. Deixoche. Gracias. Yo soy Irene, soy la técnica de igualdad de género en estos momentos. Antiguamente era la igualdad de género y la técnica de igualdad de trato. Tenía dos cargos, ahora ya he ido reduciendo. En primer lugar, pues agradecer la invitación para poder dar a conocer el programa de la Fundación Secretariado Gitano. Iba a decir el mío, pero no es mío, es de la Fundación Secretariado Gitano. Nosotros hemos puesto en marcha este programa en el 2016, totalmente nuevo, y aunque ya trabajábamos con mujer, este era específico para trabajar con la mujer gitana y específico para ella con una serie de objetivos y formas de trabajar. Empezó en el 2016 y se ha ido renovando hasta el 2029. El programa Calí se trabaja, bueno, como muchos otros programas, con las mujeres y siempre teniendo en cuenta sus particularidades, sus características, su forma de vida, sus características culturales, que también hay que tenerlas muy en cuenta, porque bueno, las mujeres gitanas, al igual que el resto de mujeres, estamos aquí en el mundo, formamos parte de la sociedad. Se suele decir que las mujeres gitanas sufren más machismo, ¿no?, que el resto de mujeres. No es así. No es así. Las mujeres gitanas sufrimos el mismo machismo que sufren el resto porque formamos parte de esta sociedad y la sociedad en general es machista, ni más ni menos. Además, tengo que decir que el papel que ha ido desempeñando la mujer gitana sí ha sido tradicional, pero este papel, esta forma de vivir, estos ideales de las mujeres gitanas van cambiando y van evolucionando como evoluciona la sociedad, ¿no? Entonces hay mujeres gitanas que ejercen un papel tradicional, como muchas otras, de ama de casa, cuidadora de sus hijos, de su hogar, pero muchas mujeres gitanas que trabajan dentro y fuera del hogar, que se forman y que cada día trabajan sobre todo para mejorar su calidad de vida y sus circunstancias. Entonces, el programa Calí funciona a través de un itinerario, un trabajo de itinerario. Este itinerario es un itinerario grupal y a la vez individual, ¿vale? Se trabaja en grupo y se trabaja sobre todo para mejorar el nivel sociolaboral, sociopersonal de las mujeres gitanas. Y entonces, a través de este itinerario grupal, trabajamos con un módulo de desarrollo personal donde se trabajan sobre todo esas competencias básicas que necesitamos para ir mejorando, para ir teniendo conciencia de la necesidad que tenemos en el día de hoy, que no es la misma que el día de ayer, para mejorar continuamente y sobre todo para demostrar que las mujeres gitanas podemos. No simplemente hemos estado, sino que seguimos estando y seguimos trabajando. Hace poco tuve que hacer una exposición, ¿no?, de la trayectoria de las mujeres gitanas y hablando de mujeres gitanas, pues me fui un poco muy atrás en la historia
Y bueno, y es una historia totalmente desconocida, ya no solo por parte de la sociedad, sino muchas veces desconocida por parte de las mujeres gitanas, ¿no? Como muchas mujeres eran ya socialistas y luchadoras, como las mujeres gitanas cigarreras de Sevilla, que ya se unieron para luchar por los derechos laborales, que hacían un bote común porque no tenían un seguro de vida, y cuando una se ponía enferma, pues usaban ese bote para pagar los gastos, de cómo se llevaban a sus hijos al trabajo y habían construido cunas de madera, y mientras hacían los cigarros movían y balanceaban a sus hijos para que se durmieran. O sea, la historia de la mujer gitana, que no es reconocida por la sociedad en general, tiene mucha trayectoria de lucha, de superación y demás. Centrándome de nuevo en mi programa, también trabajamos bueno, pues con ese itinerario grupal, donde trabajamos también aspectos de salud, porque es necesario, ya no solo física, sino emocional, cuidado del entorno, que también es necesario. También desarrollamos competencias basadas en nuestros derechos, el reconocimiento de nuestros derechos como mujer, como ciudadanas. Trabajamos la motivación y la participación como miembros de la ciudad de Lugo y del resto de la sociedad, con lo cual cada vez que existe un acto, una concentración, un apoyo o necesario para el resto de entidades, también estamos ahí. También hacemos un trabajo, sobre todo en la parte de igualdad de género, pero no solo con nuestras mujeres, sino de nuestros programas, sino con las mujeres del entorno, y sobre todo también comunitario. Incluimos a los hombres. O sea, los hombres es necesario en este labor, y trabajamos sobre todo con ellos en el tema de corresponsabilidad, conciliación y educación igualitaria. Si no tenemos una educación igualitaria, no tenemos nada. Y luego trabajamos también sensibilizando al resto de la sociedad. Participamos en otros espacios, vamos a colegios, vamos a entornos donde damos a conocer nuestro trabajo, damos a conocer las particularidades, ¿no?, de las mujeres gitanas, de nuestros programas. Y gracias a últimamente, digo últimamente porque aunque trabajamos también el tema de la violencia de género con nuestras mujeres, no había ese reconocimiento interno de que las mujeres gitanas también sufrimos violencia y distintos tipos de violencia, y a veces uno inconsciente, ¿vale? El que hemos sufrido mucho nuestras madres, abuelas, y que eran inconscientes. A lo mejor ahora somos más conscientes de esa violencia. Entonces, estamos trabajando en coordinación con la Casa de la Mujer. Es un servicio que nos apoya, con el que nos coordinamos, que nos asesora, y sobre todo que a día de hoy nuestras mujeres gitanas se ven reflejadas en la posibilidad de utilizar ese recurso, porque a nosotros somos un recurso especializado, pero porque nosotros tenemos el conocimiento de esos códigos culturales, pero los recursos externos no tienen ese código. Entonces, bueno, nosotros asesoramos, apoyamos, informamos, acompañamos, pero sobre todo utilizamos los recursos que ya existen, y que sobre todo ahora nos están dando el apoyo que necesitamos para que nuestras mujeres víctimas de violencia de género también puedan tener un apoyo externo, no solo interno, sino también externo. Entonces, agradecemos sobre todo pues eso, al Concello, a la Casa de la Mujer, que nosotros podamos utilizar y servir y utilizar estos servicios que tan necesarios es para la sociedad. Y bueno, creo que he resumido lo que es el programa en sí, aunque tiene mucho más chicha y muchas más cosas que decir, pero yo creo que ha quedado más o menos claro nuestra labor y nuestra intervención. Muchas gracias. Gracias, Irene. Como dicía ela, tamén precisamos, como non os homes, moitos hoxe aquí representados para
para chegar a esa sociedade igualitaria que desexamos todos. Temos dúas intervencións masculinas, imos cunha delas, co inspector da Policía de Lugo, Adrián Prieto, para que el tamén nos conte pues algo importante en todo isto que estamos analizando hoxe aquí. Que acompañamento se fai ás víctimas, que hai detrás dese protocolo para coñecer máis polo miúdo todo isto. Hoxe acompáñanos, así que un aplauso para Adrián. Gracias. Bien, buenos días. Voy a intentar un poquito también resumir aquí como mis compañeras pues lo que es el protocolo policial. Tenemos distintas formas de actuar. También decir y coincidir plenamente pues bueno, con la tertulia, se han dado muchas cifras, se han dado muchos datos a nivel nacional, faltaba algún dato a nivel local. Por lo tanto, por nuestra parte podemos hablar un poquito de lo que sí son los datos que recabamos en policía local. Policía local, ¿cómo interviene la policía local ante un caso de Biogen? ¿No? Casi principalmente la situación llega a nuestras manos por una llamada. O sea, es un requerimiento inicial. Y no en tan alta medida de la propia víctima. Casi en un porcentaje de un 75-80% es un vecino, es un amigo, es un conocido. No es la víctima la que nos requiere. Sobre esto es importante trasladar a la ciudadanía que se conciencie en llamar. O sea, es que no es una vergüenza, un problema o una incomodidad hacia la policía que nos llamen, aunque sea una mera sospecha. O sea, hay gente, pues eso, dice, no quería llamaros, pero es que escuché. No, para eso estamos. Somos los primeros intervinientes. Entonces, sí que de los datos que hay de policía local podemos decir que existe una alta demanda por parte del ciudadano, vamos a decir, ¿no? O sea, no de la propia víctima o el entorno. ¿Esto qué quiere decir? Quiere decir que nosotros actuamos de una forma reactiva. O sea, vamos al requerimiento, no podemos hacer prevención. No existe la prevención en Biogen por parte de la policía, de cualquiera de las fuerzas. Un poco también como le sucede a la autoridad judicial. El caso llega allí. En nuestro caso es exactamente igual. Es una llamada. Intervenimos cuando está el conflicto. Claro, el conflicto sucede en un ámbito privado, es un domicilio, como rama general. Vía pública, pues bueno, es sencillo, pero los casos son menores. Normalmente es un ámbito privado. Ahí es difícil intervenir policialmente. No puede haber para que me entiendan, un policía en cada puerta, en cada familia, en cada vivienda. Por lo tanto, necesitamos, repito, esa ayuda ciudadana de los requerimientos, los avisos, las sospechas, para que podamos investigar e ir a ese tipo de casos. Por tanto, si la gente no nos llama, los casos no existen en muchas de las ocasiones. Esa primera intervención, esa llamada, ¿quién va? Pues van nuestros compañeros y compañeras de lo que llamamos policía de barrio. Son los policías, digamos, que están 24 horas a pie de calle atendiendo a todos los ciudadanos y entre las miles de tareas que tienen, pues por desgracia, una de ellas es esta lacra. Entonces, es esa primera intervención. Esa primera intervención es muy importante. Se llega a un domicilio donde recientemente acaba de suceder algo. Muchas veces, pues eso, empieza como una discusión, el vecino llama porque oye una puerta que se golpea, un cristal que se rompe, etcétera, etcétera. Entonces es muy importante esa primera intervención. ¿Por qué? Porque podemos observar cómo está ese ambiente, qué se encuentra en ese momento. La autoridad judicial recibe pues bueno, un atestado, una redacción y bueno, no está allí en el lugar. Por lo tanto, intentamos, y lo hacen de forma impecable nuestros compañeros y compañeras, una redacción sucinta de los hechos, o sea, una explicación, intentar explicar los sentimientos, pequeñas cosas, qué expresó esa mujer en sus facciones, en sus formas de hablar, el presunto autor, otro tanto lo mismo. A veces no coinciden las versiones, o sea, el vecino llama por una cuestión, la mujer relata otra completamente diferente y el marido, pues, o pareja, pues ya no les digo la otra situación que puede comentar, son completamente contradictorias. Entonces ahí hay que estar especialmente preparado, especialmente motivado, es un problema familiar, muchas veces empatiza, se hace difícil por parte de la policía, pues poder dirimir eso. ¿Por qué? Porque hay que tomar decisiones. Hay que tomar decisiones importantes. Primero, protección de la víctima, lógicamente, los protocolos están perfectamente estandarizados, los tienen claros, se hace un trabajo
repito, excelente, y después hay que tomar una decisión con el presunto autor. Unas medidas, una posible detención, una privación de libertad, en la cual hay que valorar muchas cosas en muy poco tiempo y con 3 versiones diferentes. Por tanto, ahí es donde está esa preparación y, repito, lo hacen de forma muy eficiente. Datos que podemos decir por parte de Policía Local, pues lo que es desde el año 2024 a lo que va de 2025, nos queda pues bueno, un mes para finalizarlo, los casos que ha intervenido Policía Local se han incrementado un 28%. No sabemos decir con certeza si es que hay más casos de violencia de género o es que se denuncia más. Pueden ser las dos circunstancias, no tenemos la capacidad de poder investigar eso, pero si es la primera, pues algo no estamos haciendo bien como sociedad, y si es la segunda, pues menos mal. Vuelvo a repetir, es súper importante que se denuncie, súper importante, cualquier tipo de figura que lleve a cabo las denuncias. Una vez que hacen esa primera intervención los compañeros, trasladan lógicamente a la víctima su atención, su información, sus derechos, todo lo que necesite, conforme a todos los protocolos. Presunto autor, en caso de ser detenido, pasa a las dependencias policiales y el atestado conjuntamente va a la autoridad judicial. Ahí se toman decisiones, que son esas medidas cautelares, en las cuales, pues bueno, un poco para resumir, con el programa Biogen, se resumen en 3 niveles. Nivel bajo, nivel medio y nivel alto. En nuestro caso, pues bueno, esta unidad de reciente creación es una unidad que tiene apenas 5 meses, es del 17 de junio de 2025, unidad de protección y atención a la víctima de la Policía Local, pues ya está llevando 67 casos ahora mismo, 67 casos. 67 casos que cubren los de bajo y medio riesgo. Un poco ya mi compañera Alejandra pues explicó cómo se hacen las vigilancias, se toman declaraciones para un poco ir viendo pues, con unos ítems cómo va evolucionando esos niveles. Esos niveles de los que se habla muchas veces pues se van evolucionando, pueden crecer o bajar. ¿Qué es lo que sucede? Que en muchas ocasiones crecen. Si bajan es maravilloso, incluso el caso puede desactivarse, que es como suele decir. Pero si crece existe un peligro a mayores. Ya no es solo válida la actuación de vigilancia un poco y de control, de seguimiento, se dice, ¿no?, de esa víctima y autor. Necesitas un complemento más. Ahí vuelven a intervenir de nuevo los compañeros de Policía de Barrio. O sea, la unidad especializada está con ese caso y a mayores los compañeros de Policía de Barrio, que es, como digo, esa patrulla que vemos todos los días a todas horas por nuestra ciudad de Lugo, pues están haciendo una especial vigilancia, que es simplemente, pues a lo mejor, pues, domicilios, lugares de los menores y demás, pues pasa una patrulla. Claro, nosotros no lo valoramos, o la víctima incluso ni se da cuenta, que es lo que pretendemos, que no sepa que estamos ahí. Pero claro, si el presunto agresor está pensando, planteando hacer algo o está cerca, pues va a haber un coche de policía, hace su función igualmente. Entonces, frente a eso, se puede evitar. Y podemos decir que policialmente las víctimas están protegidas. Policialmente las víctimas están protegidas. Cuando se activan los protocolos y se están haciendo los seguimientos, eso funciona. Entonces, ahí se está trabajando de forma efectiva. Un poco, y bueno, y repito, coincidiendo totalmente con esas manifestaciones que se decían en la tertulia, una de las cuestiones que nos llamó la atención un poco pues, preparando esta ponencia es que de los 67 casos que tiene la unidad de Biogen de la Policía Local activos, un 25% de los agresores, o sea, de los autores, son multireincidentes. O sea, tienen otros casos de Biogen anteriores, incluso hasta 2, 3. Algunos están activos, aunque a lo mejor no los lleva la misma unidad, otros no. Se han desactivado 2 casos, pero sigue este último activo. Entonces, esto es algo que nos hace pensar que quizás exista ya un patrón delictivo, o sea, en determinados autores que pueda existir ya un patrón delictivo, ¿no? Nosotros en ámbito de la seguridad vial, que es uno de nuestros campos más fuertes y más importante,
pues existe también un porcentaje de conductores los cuales, pues bueno, están de forma reincidente cometiendo delitos contra la seguridad vial, ¿no? Es que se determinan como un patrón ya de conducta en ese aspecto, como delincuentes viales. Entonces, bueno, esto es algo a estudiar por parte de las autoridades, pero bueno, es un dato que nos llamó altamente la atención. Y bueno, simplemente pues un poco como mensaje, trasladar pues eso, que llamar funciona y que pedir ayuda funciona. Por lo tanto, animamos a eso desde la Policía Local. Gracias. Gracias, Adrián. Ademais de recoñecer, non, o traballo da Policía Local, neste caso en Lugo, permíteme que me quede con esa primeira parte, non, esa mensaxe que dicías para implicarnos a todos, que pedías a axuda por parte de todos para involucrarnos, non, nese protocolo, despois que seguides con esa eficiencia. Imos ir xa cos últimos, forman parte dúas organizacións de COGAMI, unha é CEMUDIS, a Confederación Estatal de Mulleres con Discapacidade, vai acompañarnos Sergio Díaz, que é traballador social desta entidade, e a outra é traballadora social de ACADAR, a Asociación Galega de Mulleres con Discapacidade. Raquel Morono, con ambos os dous imos rematar estas voces de muller de Lugo. Un aplauso tamén para eles. Todo voso. Podemos comezar. Adiante. Gracias. Bueno, bos días a todos e todas. Eu son Sergio Díaz, traballador social en CEMUDIS, a Confederación Estatal de Mulleres con Discapacidade. Somos unha entidade estatal que ten representación en 8 comunidades autónomas, concretamente en Galicia está a ACADAR, a Asociación Galega de Mulleres con Discapacidade, e a miña compañera Raquel Morono vai vos contar un pouco o traballo que facemos desde as entidades, non, coas mulleres e nenas con discapacidade. Gracias, Sergio. Bueno, pois como vos comentou, son Raquel, son traballadora social de ACADAR, é a única asociación de mulleres con discapacidade que hai en Galicia. Pode vos sorprender ou podedes incluso pensar por que non se crea unha asociación centrada en mulleres con discapacidade. Pois porque é un colectivo que xa desde o 2009 que se creou esta asociación que vimos que era doblemente vulnerable. Estaba por un lado, hai moitos movementos de lucha polos dereitos das mulleres e por outro lado está a lucha dos dereitos das persoas con discapacidade. Pero que pasaba cando era muller con discapacidade? E, sobre todo, muller con discapacidade e víctima de violencia de xénero. Antes, todos vos nombrastes baixos recursos económicos que facían que foran máis vulnerables, non? Incluso inmigrantes, bueno, moitos casuísticas que hai na sociedade, pero nadie nombrou as mulleres con discapacidade. E isto é como un chamamento, non, que facemos desde ACADAR, desde CEMUDIS, de que son doblemente vulnerables. Tanto elas como mulleres, tamén pola sociedade que rodea, polas familias. Hai unha sobreprotección en moitos dos casos, hai unha infantilización hacia as mulleres con discapacidade, se falamos sobre todo de discapacidade intelectual, non? Entón, desde ACADAR, que facemos con estas mulleres? Facemos unha información, asesoramento, orientación, como en todos as administracións, como todas as asociacións, ca muller con discapacidade e ca muller con discapacidade con violencia de xénero. Temos psicólogas, no noso equipo somos agora mesmo 2 psicólogas e 2 traballadoras sociais, que estamos en Santiago de Compostela, é verdad, pero damos cobertura a toda a comunidade de Galicia, vale? Desplazámonos a donde faga falta que esteamos. Entón, traballamos con elas, sí, directamente, pero tamén o noso traballo está moi pensado na formación, na sensibilización. Entón, estamos traballando en diferentes proxectos. Hai un que se chama Bionove, que é ver e erradicar, de feito, estáse levando a cabo, bueno, levase na Deputación de Pontevedra, pero tamén se está levando a cabo na Deputación de Lugo e no Concello de Lugo. Temos unha compañeira que se dedica a ir aos centros educativos desde primaria hasta a universidade, porque falabades antes tamén, non? Como podemos acabar con esta lacra? Pois a formación, a sensibilización e o
no que todos estamos de acordo. Entón, temos este proxecto que collemos nenos desde os 12 anos, nenos e nenas, vamos aos centros educativos, e que nos está sorprendendo que en pleno 2025 nenos de 12, 13, 14 anos dan por normal moitísimas actitudes que son violencia, micromachismos, que nos discuten. Bueno, tamén hai homes que morren a mans de mulleres. Nenos de 12, 13 anos nos contestan isto en moitas das formacións. Entón, vemos claramente que o noso traballo ten que seguir estando aí día a día, solos non podemos, non? Pero somos moitas as organizacións que nos dedicamos a isto, pero que pensamos que no 2025, os que somos nais, pais, os que nos dedicamos, que os nosos nenos están xa en outro nivel, que están libre de todo, para nada. As novas tecnoloxías fan moito ben, pero están facendo moito daño, sobre todo a nenos destas idades. Seguimos co control do móvil, con dame as túas contraseñas, porque te vistes, pero en edades moi tempranas, 12, 13, 14 anos. Entón, ese é un proxecto que temos moi interesante. Pois temos outro proxecto que se chama de Daleira, que, bueno, aí é no que eu traballo persoalmente, donde é a atención á muller con discapacidade víctima de violencia de xénero. A miña compañeira psicóloga dalle toda a atención psicolóxica que necesitan, non que teñan que estar sufrindo a día de hoxe, senón que poden haber sufrido hai 20 anos. Toda muller que entra na nosa asociación sufreu violencia. Non o sabe, na maioría dos casos, pero en algún momento da súa vida foi víctima de violencia de xénero. Por que? Un porcentaje moi alto por ter discapacidade. Depende da súa parexa para que a leven, depende da súa parexa para poder vivir económicamente, porque as mulleres con discapacidade seguimos ca loita de poder ter un acceso ao emprego, de ter os mesmos dereitos, non? Que o resto das mulleres, que xa nos costa tamén, pois imaginade se temos ainda por encima a parte de discapacidade. Entón, en Dedaleira temos esa parte. E pois eu, como traballadora social, fago unha parte de atención tamén ás vítimas, está claro, pero tamén en formación. Vamos a moitos centros de discapacidade a dar formación a mulleres, pero tamén a homes. Por que en centros de discapacidade? Porque as familias tenden a sobreprotexer, tenden a infantilizar, sobre todo en discapacidades intelectuais. Partimos desde unha formación de sexualidade, de autoestima, de límites, de espacio personal, para que podamos ir non dándolles ferramentas, dándolles coñecementos, dando empoderamento que tanto necesitan, e despois pasar ao que son os tipos de violencia e que os entendan, que se den conta, que se quiten a venda. En moitos casos traballamos con eles e con elas, porque en todos os centros aos que vamos de persoas con discapacidade hai violencia. Totalmente normalizada, non son conscientes hasta que estamos ali e vamos dándolles as ferramentas e din, sí. Pero en toda esta formación tamén a quen lla temos que dar e a quen lla estamos dando ás familias. Non nos vale de demasiado non centrarnos solo na muller ou neste caso tamén nos homes con discapacidade se viven ou dependen das súas familias e eles na casa siguen tendo ese trato ou esa sobreprotección. Entón tamén damos formación ás familias. E xa para rematar, porque é imposible explicar todo, comentarvos que damos formación a profesionais. Vale, toda persona que traballedes nos vosos traballos, policía, secretaria de Gitano, Cruz Roxa, xa, que tiñades mulleres con discapacidade, que sepades que a Cadar está aquí, que somos a única asociación especializada en este colectivo, mulleres con discapacidade, que vos podemos dar formación para que teñades ferramentas de como enfrentarvos, para darlle a elas a mellor atención posible, que hai habilidades, e senón que sempre estamos aquí para que nos poidades chamar, que nos movemos por todo Galicia, e creo que somos un pilar fundamental para este colectivo. E agora paso vos con Sergio, porque é un rollo. Bueno, ademais isto como ben contou Raquel, en CEMUDIS operamos un pouco similar a Cadar, pero máis a nivel estatal, a nivel macro, con esa representación en 8 comunidades autónomas que temos ao largo do Estado español. Sí que é verdad que por puntualizar o que dixo Raquel, para acompañar o que dixo Raquel, as mulleres con discapacidade, no 67, 70% dos casos de violencia hacia as mulleres con discapacidade, esa violencia ven por parte das persoas coidadoras ou familiares máis próximos. Vale? O sea, é unha violencia que se limita moito a ese ámbito privado que é tan difícil entrar, como contaba o compañeiro da Policía Local, que tamén é moi difícil entrar para os servicios sociais, os compañeros sabédelo. E tamén outro dato moi importante
que é un dato con que manexamos moitísimo, que as mulleres con discapacidade, mulleres e nenas con discapacidade, viven esta violencia machista, casi un 50% máis que as mulleres sen discapacidade. Non? Por qué? Pois por diversos factores. Non falamos moitas veces desta violencia interseccional ou múltiple discriminación non que existe. O fío disto, este ano en CEMUDIS, a campaña do 25N vai sobre a violencia digital, non? Co lema de o virtual tamén é real, porque a violencia digital está en auxe a día de hoxe. De feito, en CEMUDIS estamos rematando un estudo estatal sobre a violencia digital, ao que participaron máis de 400 mulleres con discapacidade de todo o territorio nacional. Creo que máis do 70% de mulleres con discapacidade que participaron no estudo viviron ou recibiron directamente ameazas, insultos, discriminación de todo tipo, non só a través de redes sociais, senón do WhatsApp, de visionado de material audiovisual non consentido, bueno, todo ese tipo de tipoloxías da violencia digital que existen, non? Simplemente por ir rematando, para non estirarme moito, ademais, tamén, non só a Acadar, senón tamén CEMUDIS, ademais dese traballo coas mulleres e nenas con discapacidade, tamén nos dedicamos á xeración de coñecemento e á creación de documentos técnicos. En Acadar, desde o ano 2018, crearon guías, as guías de violencia sexual, para detectar indicadores, situacións de violencia sexual, e tamén a guía de violencia, cos distintos tipos de violencia que existen, que, bueno, estamos pendentes de actualizala para incluir a violencia digital e a violencia vicaria, que desde o ano 2021 que se ten máis rexistros, e en CEMUDIS os últimos anos tamén temos creado os catálogos de recursos para persoas con discapacidade, no que incluímos un apartado específico para mulleres con discapacidade. Que pasa? Que estes recursos para mulleres con discapacidade, o 95% dos recursos están orientados a medidas de protección. Estes catálogos de recursos, ademais, fixéronse por comunidades autónomas, sendo Galicia a primeira comunidade autónoma en dispoñer de forma totalmente gratuita destes catálogos. E tamén as guías e protocolos de actuación para a detección de situacións de violencia no ámbito sanitario. Estas guías e protocolos teñen un valor moi especial para entidades como nós, porque non é só información para mulleres que poidan ser usuarias dos servicios sociosanitarios, senón tamén que ten unha serie de recomendacións, pautas e consellos para a intervención para os profesionais, porque non só é proporcionar información á poboación, que tamén é imprescindible, é o primeiro do noso traballo, pero creemos que tamén temos que xerar esa información e compartir esa información entre profesionais de cara a esa coordinación interdisciplinar para mellorar a intervención e a protección cara ás mulleres e evitar ou erradicar esta violencia de xénero. Xa está. Bueno, pois gracias aos dous. Os últimos, como se disto, non? De que os últimos non serán, os primeiros nunca serán os últimos, ao revés. Importante intervención de Raquel, isto que dicía de que non podemos esquecer, non? Tampouco as mulleres con discapacidade, esa mensaxe pois para que o resto das organizacións, das institucións tamén aprendan da man de organizacións como as vosas. Así que grazas aos dous por acompañarnos nesta última parte. Xa imos rematando, pasados un pouquiño os minutos que tiñamos previsto para este evento que hoxe lles ofrecimos dende aquí, dende Lugo, para conmemorar o 25N, o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Grazas ao Concello de Lugo por convidarnos hoxe a escoitar todas as voces, grazas a todas as voces das mulleres que hoxe pasaron durante este evento, e que vos, que todos os lectores de La Voz de Galicia a través das canles digitais puideches escoitar organizacións e institucións que están a traballar en favor das mulleres, en favor, pois en definitiva, de acadar entre todos unha sociedade máis igualitaria. Así que a todas as voces de todas as mulleres, grazas por acompañarnos hoxe, grazas especialmente a todas as protagonistas desta xornada. Despedímonos dende aquí, dende Lugo, agradecéndolles como sempre a súa atención, que teñan moi bo día.